pequeno lugar para min, xa non podo vivir máis aquí. O que quero é sair. Estimados radioíntes, desde este escenario sen par da Sociedade Hípica da Coruña, trampolín de estrelas. Música moderna. Iso é o que? Música moderna. Pois eu tamén podo cantar música Moderna. E ti quen eres? Elvis. Elvis Montana. Viva CNT! E as fai! Viva! Boas tardes, señores. As súas ordes, meu comandante. As súas ordes, sirvolle algo. Boas, non se avanzamos. Sabes con que armas nos mataban? Sabes con que arma mataron a Balarrasa? Sabes? Non o sei. Pois cunha que coñeces ti moi ben. O subfusil de fabricación española Coruña C1. Con ese nos mataban. Esa sé. Non exagere, eu estiven ali, fomos abandonados e traizoados. O mosquitón e a pistola que eu tiña, as máis das veces non disparaban. Estaban sempre engastalladas polas areas e polo lixo. No canto de abrigarnos do frío da noite coas mantas que tiñamos, empaquetábamos con elas as armas para que as areas non as estragasen. O único que pretendía era que os cubanos puidesen elegir os seus gobernantes cada 4 anos, só iso. Outro erro. As democracias están abocadas ao fracaso. A fórmula é sinxela. Un país é como un cuartel. Capitáns, comandantes, tenentes, coronéis e un general. Así de simple. Ata nos cuartéis hai traidores. O exército non a permitiría. Que me importa a min o exército? Odio. Foi polo exército que te perdín. Por que se me volves deixar? Sei que morrerei. Sempre fuche da miña obsesión. Oculta paixón, vives desde sempre. Por Deus, Paco, cantas veces che dixen que está ridículo con esa gorra de capitán de iete? Ti é generalísimo, con banda e con decoracións, sempre. Caudillo de España, pido permiso a súa excelencia para interpretar o himno galego. Estarei vigilante. E infórmasme de todo, Ainda que a ti non che parece importante. A acción parece doada. Colocamos os explosivos na curva pola norte. E a mañá seguinte, cando pasa a comitiva, ¡pum! Non temos detonadores. El rock and roll! Glass City, Glass City. Glass City, Glass City.